Buenos días. Disculpad estos 6 minutos de retraso. Iniciamos este pleno extraordinario con a aprobación da segunda fase do POS Plus 2018, plan adicional 1/2018. Co seguinte punto. O primeiro punto é o expediente número 1345/2017, proposta de participación do POS Plus adicional 1/2018. Esa palabra, Luisa. Primero, antes de nada, buenos días. Antes de nada, hai que ratificar a inclusión do punto no orden do día, por non haber sido dictaminado pola Comisión Informativa correspondiente. Hai que votar. Pasamos logo á votación da inclusión. Claro, é o que está dicindo. Sí, pasamos logo á votación da inclusión. Votos a favor? Votos en contra? Votos en contra? Abstencións? Como queda? Votos a favor? Repetimos a votación. Votos a favor? Todos a favor. Todos a favor. Vale. Proposta da alcaldía. Lista circular remitida pola Diputación Provincial sobre a elaboración do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único dos Concellos, POS más 2018, adicional, por maior achega da Diputación. Visto que según consta na indebandita circular a este Concello lle corresponde a cantidad de 276.982 euros con 76 céntimos, visto que de conformidade con dita circular e coas instruccións recibidas da Diputación Provincial e o informe da intervención municipal, presentouse na Diputación a solicitud de participación dito plan co seguinte resumo. Pago a proveedores, 0. Investimentos financieramente sostibles e incluídos no plan complementario ao POS más 2018, 142.308,26 céntimos. Importe pendente a aplicar para novos investimentos financieramente sostenibles, 134.674 euros con 50 céntimos. Visto que esta alcaldía levou ao pleno a proposta de participación no plan provincial de cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, solicitando na segunda fase o plan de financiamento dos seguintes investimentos, e me estou leyendo o que máis. Perdón. Propoño ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único do Concellos POS más 2018, adicional 1/2018 da Diputación Provincial da Coruña, cuyas bases se coñecen e aceptan a súa totalidade, e solicitar a aplicación da maior achega provincial asinada aos proxectos que se indican a continuación. Financiamento de pago a proveedores, 0. Financiamento de investimentos financieramente sostibles que se solicita nesta segunda fase do plan, tanto dos previstos no plan complementario como dos novos. Denominación da obra: rehabilitación do antigo mercado na plaza de Isabel II, achega da Diputación 32.985 euros con 37 céntimos. Achega do Concello, 0. Instalación de baixa tensión no pabillón de poliportivo municipal, 32.000 euros. Achega da Diputación e 0 da achega do Concello. Aprobar os proxectos das novas obras incluídas no POS más adicional 1/2018 que se relacionan nesta tabla. Resumo: plan a proveedores desta segunda fase do plan, 0. Investimento financieramente sostibles a incluir nesta segunda fase do plan, 64.985 euros con 37 céntimos. Importe da achega provincial será aplicada na primeira fase, 142.308,26 céntimos. Total, 207.293 euros con 63 céntimos. Segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumbres para a execución dos investimentos e que ten resolto todo o relacionado cas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Terceiro, declarar que o Concello ten crédito, de ser o caso, que se compromete a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer frente á achega municipal aos investimentos incluídos no POS más adicional 1/2018, se o Concello voluntariamente realizase algunha achega ao seu financiamento.
que tal como ben exposto non é o caso. Cuarto, solicitar a Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e ejecución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada se esta se produce efectivamente. Quinto, declarar que o Concello non solicitou ni percibeu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións correntes de outras administracións, achegarase o detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Sexto, autorízase a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal da Administración Tributaria e de Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Sétimo, facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo correspondente expediente. Ben, pasamos ás intervencións. Ana? Manuel? Isabel? Sí. Bueno, na reunión que tuvemos, unha reunión informal o 20 de xuño, cando xa se sabía desde o mes de maio que a Diputación e o Concello ya aprobaba este plan complementario, cando nosotros aprobamos en diciembre, que era por outro importe, 500 e pico mil euros, mandouse unha comunicación a primeiros de xuño e vosotros, sabendo que todavía estades en minoría, e seguiredes estando en minoría, ocurresevos chamarnos de forma informal o 20 de xullo e meternos a calzador 3 proxectos, sin consultar con ningún de nosotros. Eses proxectos, dous é verdad que nos vemos mal, pero nesa reunión non había nin secretario nin interventor, co cual surgiron unha serie de dudas que naide non as supo contestar. E ademais, a documentación que vosotros a tiñades e que o estábamos vendo na pantalla de plasma, na sala de concejales, había toda a serie de documentación que a nosotros chegounos o lunes 23 por a tarde. Que, se tanto transparencia ten este goberno, podíamolo ver o día 20. Entonces, o día 20 nosotros vamos a esa reunión sin ter conocimiento de ningún tipo. E eu penso que iso que o hai que aclarar para empezar, para saber despois o que vai resultar desta votación. Aí dámonos cuenta, porque dos 3 proxectos, eu onde vexo máis problemas é no arreglo da cuberta da piscina, dado que sí que é verdad que hai o decreto de outubro de 2017 no que usted paga, bueno, pagar non, pero dá orden de pago por unha reparación de 19.118. E eu pregunto, visto os informes do técnico de deportes, no que fechado do 16 de setembro de 2016 e outro do 20 de outubro de 2016, dado que xa pasaron 2 pós, o do 17 e o do 18, porque, dada esa urgencia, porque además di a urgencia de la reparación de la cubierta, porque non se incluíron xa no pós do 2017 ou no pós do 2018. Despois, no 2016, hai uns presupuestos por empresas daqui da zona. Unha de 11.800, outro de 23.500, outro de 15.800 e un de 35.789,22. Adxudícase a unha empresa por 15.800 euros masiva, facendo un total de 19.118 euros. Sin garantía ninguna, porque o problema sigue existindo, aínda que o técnico dixo que durante un ano apenas se puderon apreciar daños. Pois mire, se gastamos 20.000 euros para un ano, a mí parece un pouco escandaloso. Más que nada, porque agora vostedes preséntanos un proxecto que tampouco entendo porque fai un proxecto redactado por un ingeniero industrial, cando o cobertizo, ou a reivindicación do mercado o fai un arquitecto. Considero que esa obra, se tan difícil de realizar pois teria que facelo un arquitecto. A parte diso,
outro presupuesto que existía era o de Éciman. Concretamente, Éciman, ustedes solicitanlle a Éciman que redacte ese proxecto a ese ingeniero. E Éciman, o 3 de marzo de 2016, fai un presupuesto de reparación da cuberta de 35.789,22. Este presupuesto cuenta con unha garantía de 10 años. Este proxecto que acaba de presentar este señor, que además cobrou por facer o proxecto, que volvo a dicir, aquí temos agora unha arquitecta que podería realizar e co cual aforrábamos eses cartos, ten unha vida superior a 5 anos, ese proxecto, de 70.000 euros. Ese proxecto, 5 anos, pode ser 5 anos e un mes. E digo eu, vamos gastar agora 70.000 máis 20, o sea, 80.000, podendo facer un proxecto de 35.789,22 con unha garantía de 10 anos. Entonces, eu quería que nos lo explicaran, porque non temos... E vostede veu os reparos de intervención e tamén queremos que nos explique por que adxudica ese proxecto a esa empresa que non lle deu garantías ningunas, porque a vista está que hai que volver a facer outra inversión. Despois, con referente ao proxecto, non lles parece, na reunión informal que tuvemos o 20, a señora concelleira de Patrimonio decía que o tellado estaba orientado e entonces en determinadas ocasións, cando viña o vento, pois filtraba auga. Claro, non está aquí ahora para dicilo, pero os que estábamos ali sí que dixo. Nese proxecto non se modifica non se modifica o tellado. Non, é quitar o que hai, poñer unhas planchas novas e despois botarlle unha placa de impermeabilización por arriba. A pregunta miña era, logo non se poden quitar as placas que están estropeadas, sanealas e despois volver por encima a pintura impermeabilizante? Pregunta. Estas preguntas que estamos agora dicindo, considero que teríamos que preguntalas e que ustedes nos terían que contestar nesa reunión informal que tuvemos. Entonces, porque se nese momento o señor Girón non di nada do decreto, ustedes non nos din absolutamente nada. Entonces, consideramos que é volver a malgastar diñeiro público e usted sigue empeñado en meternos todos os proxectos a calzador sin contar ca nosa aprobación. O día de mañá usted autorizalle facer unha estatua na Alameda súa e tamén vamos ter que votar que sí. Porque senón, como ben di vostede, é que eu quero, pero non me deixan. E non é así, señor Penabas, son cartos públicos e ten que ter un control riguroso de todos eles. Que visto o visto, non ten absolutamente ningún. Acabei a miña intervención. E moitas gracias, Carlos. Bueno, eu non me vou repetir, suscribo parte do que di a concelleira Isabel Rego. Eu estou a favor de que se realice este proxecto, pero estou totalmente en contra do xeito de proceder que está a ter vostede neste tema, porque cando falamos dunha reparación de emerxencia, nunca poden ser 20.000 euros. Eu vou tirar un pouco de humor, esa carpa que sempre lle di o señor Girón que debe empregar, esa carpa podémosla poñer encima da piscina e facemos unha reparación de urxencia. Iso é o que entendo que é unha reparación de urxencia. Mentres non se fai un proxecto serio, que este, eu vou confiar nos técnicos para pensar que é un proxecto serio, para que o tellado quede reparado para unha temporada larga. Ora, gastar 20.000 euros nunha reparación que é provisional pareceme excesivo, e encima ahora sabemos que houve un reparo de intervención, é dicir, que isto foi unha actuación mal realizada. Entón penso que debía pedir vostede perdón por esa actuación mal realizada. Agora ben, eu non vou facer unha segunda actuación mal realizada porque
porque o feito é que a piscina está mal. Entón, agora hai que reparar a piscina, pero na súa contra, pois, quero que quede claro que fixeron mal o traballo, ese traballo que teñan que facer. Nada máis. Sí, buenos días. Bueno, vamos a empezar, digamos, por orden cronológico. Resulta que en abril del 2016, esto es importante, estas fechas, porque como luego veremos, todo esto que han relatado mis compañeros, pues tiene una enorme importancia a la hora de la adjudicación de la obra, esa de cerca de 20.000 euros. Y es que resulta que es muy difícil de justificar la ausencia del procedimiento de contratación, como luego leeré el informe de la interventora. Pero vamos, como decía, por orden cronológico. Resulta que en abril del 2016 la aparejadora municipal, a instancias, supongo que del técnico de deportes o del concejal o del alcalde, de quien se lo haya comunicado, redacta una memoria valorada de 40.000 euros para arreglar la cubierta de la piscina. Bien, a raíz de esa memoria valorada, pues, se aparecen por ahí diversos presupuestos y nos vamos al 16 de septiembre de 2016, donde el técnico de deportes dice que desde marzo del 2016 se ha insistido en la necesidad de actuar sobre la cubierta. Uno que tiene cierta experiencia en estos temas sabe que cuando un técnico municipal remite ya el informe por escrito, quiere decir que llevaba varios meses diciéndole que en la piscina pues había goteras y que había que arreglar el tejado, lo cual se ratifica porque el propio informe pone transcurridos varios meses, aún no se ha actuado sobre la cubierta de la piscina. Esto, septiembre de 2016. Es decir, 5 meses después de que yo tenga constancia, iniciarse las comunicaciones de que hay goteras en la piscina. El técnico de deportes vuelve el mes siguiente, porque, visto de que siguen sin hacerle caso, y consigue un presupuesto de la empresa que gestiona la piscina, ECIMA, de unos 35.000 euros, para la total sustitución de la cubierta con garantía de 10 años. Y añade el informe, dicho presupuesto fue remitido a la alcaldía. Bien, ¿qué nos encontramos después? Un año y un mes después de la memoria valorada de la arquitecta municipal. Un año y un mes después de que el técnico de deportes le haya dicho hay que arreglar la cubierta, hay que arreglar la cubierta, y así durante un año y un mes. Pues aparece una factura del entorno de 20.000 euros. Lógicamente, la interventora formula un reparo suspensivo. Eso sí, ese día el alcalde estuvo súper ágil, porque ese mismo día del informe de la interventora, 6 de octubre de 2017, ese mismo día levanta el reparo de dicha factura. Para eso sí que estuvo ágil. Dice el informe del alcalde que no, él mismo, no se realizó o expediente propiamente dito. Se tomaron as precaucións oportunas en canto á selección do contratista. Ya nos explicará usted cuáles son sus precauciones oportunas en cuanto a la selección del contratista. Porque, que yo sepa, usted no es arquitecto, usted no es aparejador, usted no es arquitecto técnico. ¿Qué criterios tiene usted para elegir el contratista que tiene que subirse a un tejado, arreglar una cubierta que, como vemos ahora, no debió de quedar demasiado bien, porque después de esos 20.000 euros, ahora quiere usted ahí gastar 70.000 euros más? Pero ¿qué decía el informe de la interventora? No presente caso,
a esta funcionaria non lle consta a existencia de expediente en relación con esta prestación. Polo tanto, non consta o citado orzamento e descoñécese se existen normas técnicas que exixan que este tipo de obras conten cun proxecto técnico, cuestión que debería ser informada polos técnicos de urbanismo do Concello e así debería constar no expediente. Nada de nada. Deste mismo xeito, non hai constancia de que se cumpra a normativa urbanística, nin que existise un control arquitectónico. Bueno, logo viene un código de barras, con lo cual no puedo leer parte del texto. Pero dice, y termina este párrafo, muy recomendables estas medidas que dice la interventora que había que tomar, tendo en conta ademais que o Concello conta cun arquitecto técnico en plantilla. Dice máis, o plan de axuste que fasta a este Concello, aprobado en sesión plenaria de 2012, establece en relación ás medidas de gasto que nos contratos menores de obras que superen os 10.000 euros, como é este caso, se exixirán para o seu trámite a solicitude previa de 3 ofertas, primándose o requisito de menor precio para a súa adxudicación. Non consta que se solicitase as citadas 3 ofertas pertinentes. Por este motivo, se formula informe de reparo de carácter suspensivo por omisión del requisito esencial aludido. La funcionaria recomienda que se adopten las medidas: memoria valorada, solicitud de 3 ofertas, informe técnico sobre el cumplimiento de la normativa urbanística, nombramiento de director de obra y seguimiento. Vemos que de esto casi nada de nada hizo el señor alcalde. Continúo con el informe de la señora interventora. Bueno, habla después de las cuestiones que tendría que tener la empresa, esa que dice que el alcalde tomó las precauciones oportunas, así que, señora interventora, modifique usted su informe, porque le pregunta al alcalde y ya le explica las precauciones oportunas que tomó para seleccionar el contratista. Tendo en conta, ademais, este Concello está incumplindo a normativa relativa aos prazos de pagamento das súas facturas, como se reflexa nos informes trimestrais relativos á morosidade e ao pago medio a proveedores. En aplicación das obrigas legais, as entidades que incumpran o pago medio de proveedores, cosa que usted hace e cosa que yo no hacía, se deben realizar un plan de tesorería no que se adopten as medidas para reducir dicho plan de pagos. Esta funcionaria fai constar a necesidade de que a tramitación das facturas se axilice. Faise advertencia da necesidade do control de gasto e uso xeitado das propostas de gastos, que deben ser comunicadas al Departamento de Intervención. Entonces, yo me pregunto, señor alcalde, ¿cómo es posible justificar la ausencia del procedimiento de contratación cuando desde hace más de un año tenía informes por escrito de que había que arreglar ese tejado? ¿Cómo es posible que se justifique para dar a dedo una obra de cerca a los de 20.000 euros diciendo que era urgente? Porque todos entendemos por urgente que venga un fin de semana, un temporal, oiga, suba usted el lunes al tejado y arréglelo. Pero un año y un mes después de tener informes por escrito de los técnicos, tanto de la aparejadora municipal como del técnico de deportes, ¿cómo es posible que justifique usted que da esa obra, se salta los trámites de contratación, diciendo que eso es para usted ese día, que se levantó ese día, dijo, hoy es urgente? Esto, señor alcalde, tendrá lógicamente más recorrido. Continuamos con el tema. Aparte de todo esto, que ya es de difícil explicación por su parte, tenemos que el 20 de octubre del 2016 teníamos un presupuesto de 35.000 euros y que nos sustituye a la cubierta de la piscina y nos lo garantizaba por 10 años. Hoy, gracias a la desidia y a la incompetencia tanto del concejal de deportes como del señor alcalde, esos 35.000 euros
se van a pasar a convertir en cerca de 100.000 euros. Si lo hubieran hecho en aquel momento, nos hubiera valido 35.000. Hoy nos vamos a cerca de 100.000. 20.000 que ya van. 20.000 que ya van. Señor Girón, usted está intentando confundir. No es la misma, lea la unidad de obra, ve que no es lo mismo el proyecto que el presupuesto de Cimán. Yo no confundo nada. Continúe, pero Yo no confundo tiene nada. los papeles ahí, ¿eh? Yo no confundo nada. Son los documentos que nos han facilitado. No estamos hablando de la misma ejecución. Vale, pues que lo explique la arquitecta municipal. 20.000 que van, 70.000 que quieren ir ahora, más luego hay que pagar la redacción del proyecto. Que la redacción del proyecto, ¿a qué hace cualquier persona con sentido común cuando quiere arreglar su tejado y quiere hacer un proyecto? Teniendo en nómina una aparejadora y una arquitecta. Pues ¿qué hace cualquier vecino? Que tenga en su nómina una aparejadora y un arquitecto. Llamar a un ingeniero técnico industrial. Que tienen todos mis respetos, en su profesión solo faltaría. Pero es que están en nómina, señor alcalde. Y usted se va a Lugo, por el ser que tiene allí su sede, sus oficinas, esta empresa, no lo sé, desde luego, ni lo conozco ni tengo intención, y trae un proyecto de un ingeniero técnico industrial. Esto también creo que requiere una explicación detallada de que, porque teniendo en nómina arquitecta y arquitecta técnica, se dirige usted para arreglar un tejado a un ingeniero técnico industrial. Estos son motivos más que suficientes para votar en contra de esto. Yo ya sé que con su especialidad, que es la demagogia, va a decir que malos son el PP de Ortigueira, que no quieren que arreglemos la cubierta de una piscina que tiene goteras y que se nos va a caer y tal. Claro que quiero que se arregle esa cubierta, pero hasta que vea el informe de la aparejadora o de la arquitecta y un proyecto redactado por esos técnicos o informando por esos técnicos, nuestro voto será en contra, a pesar de que, como decía usted, utilizará su demagogia habitual para decir que nosotros somos malos, malísimos, y que no queremos arreglar la piscina. La piscina se hubiera arreglado, señor alcalde, hace prácticamente 2 años, no, sí, prácticamente 2 años, si en el primer informe del técnico de deportes y si en la primera memoria valorada de la arquitecta municipal, ustedes, señor concejal de deportes y señor alcalde, en vez de irse a Sevilla, hubieran estado trabajando y se pusieran a arreglar lo que les decían los técnicos municipales que había que arreglar. Y señora interventora, le solicitaré más informes porque a la vista de su reparo suspensivo, de la justificación del levantamiento del reparo por parte del alcalde, y que no puede ser una justificación, puesto que desde 1 año y 1 mes antes conocía las deficiencias de dicha cubierta, el trámite de contratación desde luego no se ajusta a la legalidad. Nada más. Por lo tanto, mientras no se corrijan estas deficiencias, nuestro voto será en contra. Muy bien, muchas gracias, Rafael. ¿Y Ángel? Sí, bueno, antes de nada, tamén comentario ao señor Girón, que, bueno, que me fale vostede da instalación, cando menos é un pouco de risa, porque desde o tempo que estivo ali, todo ese tempo, había unha garantía na mesma, e que nin se preocupou en executala, que igual a mellor xa non estábamos aquí falando da coberta da piscina. Cando menos é de risa. Cando menos, Claro que é de risa. Vostede pode dicir o que queira, pero cando menos é de risa. Claro que es de risa. De verdade que sí, que non se preocupou por nada da instalación esa. Da oferta. Unha garantía de 10 Señor anos. Girón, por favor, manteña silencio. Unha garantía de 10 anos e venos agora contando. Manteña silencio. También quieres. Sí, non había garantía, non, de 10 anos na instalación. Claro. ¿Y de qué hay en la piscina? Pero había Señor garantía. Girón, Hasta cando manteña silencio e intervención do señor Novas. Hasta cando gobernou vostede? Vostede tamén preguntou, nadie lle respondeu. Sí. Hasta cando gobernou vostede? No me deja contestar. Estou preguntando, hasta cando gobernou o señor Girón? Responde, señor Girón. Menos mal que hoy empiezan las fiestas, hombre. Cambiamos de tema, tú. Falamos das festas. Venga, continúa, que no me deja. Falamos das festas. Continúa. Casi mellor. A ver. Bueno, despois comentarei tamén a señora Rego, que, Sí. bueno, o informe chegou no estatuto o 23 de xullo de, bueno, Alberto, o técnico de deportes. Non é que non chegara
antes a nós. Despois, a cousa está clara, son 69.000 euros, é unha actuación urxente, é arranxar de unha vez por todas a coberta da piscina, que, bueno, todos sabemos que a razón da climatoloxía, do desgaste da cousa frecuentes de deterioros, e todo isto coñecido por todos os usuarios. Teñen os antecedentes xa contados por todos nos diferentes informes técnicos para abordar as distintas reparacións puntuais que se fixeron mentras non se facía a reforma principal. Evidentemente, todos de extrema urxencia, asumindo o alcalde o reparo para que as instalacións non pechasen aos usuarios. Eu creo que está todo bastante claro que é unha actuación imprescindible. Volvo a repetir, a mí gustaríame que esa garantía fora executada cando estaba vostede. Gustaríame. A min é máis a todos os usuarios, para non ter non só o teito da piscina, baixe usted ao xinasio para ver como está toda a instalación esa. Non se preocupou en executar desde o primeiro momento a garantía. Non mirou por a instalación, igual que non mirou por esa, nin polo centro social de San Adrián, nin polo campo de fútbol de San Claudio. O sea que non insista con esas cousas que nadie lle cree nada xa. Nadie lle cree nada. Nada máis. Sí, segundo turno de intervención. A ver, a min, eu entendo que o grupo de goberno queira defender o indefendible. A mí pareceme ben, é unha obra que vosotros considerades, pero nosotros queremos unha serie de respostas que eu considero que teredes que dicirnos. É dicir, punto número 1. Señor Lozano, mire, eu teño aquí a comunicación de Diputación, que está do 15/6. Además, contamos con un diputado provincial que seguramente sabría que ese plan complementario estaba adjudicado. É máis, primeiro o 23/5 e despois temos outra, o 23/5 xa lles di no plan complementario que próximamente todo isto realizarase segundo as instruccións que esta Diputación lles enviará aos concellos máis adiante. Isto está fechado do 21/5, en que vostedes intenten ocultar a información, os demais tamén buscamos os nosos mecanismos para localizar. Iso debe que non se intenta ocultar nada. Bueno, perdona que me lo diga, pero o día 20 puidémolo ver que ustedes tiñan toda a documentación e a nosotros, o mismo que estaba cargado para vosotros, que o dixen, cargados no Gestiona, tamén podía habilitar os concelleiros todos para que fóramos mirando esa documentación. Dei orden deso. Dei orden deso, pero aparte subeuse o día 23. Un tema de datas e de prisas e de... Pero non hai ocultación de nada neste concello. Pero vamos a ver, señor Penabal. Usted sabe que está en minoría. Recibe a comunicación do 15 de junio, mes 6. E usted chámanos o 20/7, xa con 3 presupuestos encima da mesa para aprobalos a calzador. Para que despois seamos nos todos os responsables de que non queremos que se faigan as obras na cuberta. Non, nosotros queremos que se faigan as obras na cuberta, solo queremos unha serie de contestacións a unhas respostas que temos, porque o noso sentido do voto quere, nosotros temos unha responsabilidade. Son 3 necesidades urgentes, 3 necesidades. Pero volvo, repito, urgente xa era no 2016, pasou pos do 17 e pasou pos do 18. Entonces, urgente cando é urgente? Cando lle apetece a usted? Non, Isabel. Bueno, entonces, vamos aos 20.000 euros. Cando podemos e cando temos cartos para executar ese. Non, porque usted tiña 20.000 euros aquí e había un presupuesto con unha garantía desa empresa Eciman de unha garantía de 10 anos. E agora vamos ter un presupuesto... Non era a solución adecuada. Ese proxecto de 35.000 euros. Vale, e era a solución de... Voy a responder a eso. Perdón. Disculpa un momento. Perdón, e era a solución gastar 20.000. Voy a dicir. Sale un proxecto cunha vida útil, pero despois, quen execute a obra pode dar a súa propia garantía adicional se quere, que é o caso de Cimán, de 10 anos, que se lle exixirá. Tamén lle había que exixir o que construiu a piscina a súa garantía decenal, non só da cuberta, tamén dos depósitos e de moitas deficiencias que hai na piscina. Non se fixo, pero os trámites están aí para facelos, trátase de eso. E non estamos comparando as mesmas unidades de obra, repito, son cousas distintas. Bueno, pero temos o informe valorado da arquitecta municipal que valora en 45.000 euros, porque non se ejecutou esa obra e non se pideu para o pos do 2017 e para o pos do 2018. En vez de vostede querer meter a senda peatonal, recórdase. Entonces, volvo ao mismo. Por que se contrata? Quero saber precio
de canto costou o informe técnico deste señor, do señor Cotarelo. Canto costou? Tendo unha arquitecta e usted, para a rehabilitación do mercado da Praza de Isabel II, contrata a uns arquitectos e para esta obra, que é necesaria, urgente e que debe ser con unha obra, polo que eu poido ver, difícil de acometer, contrata a un ingeniero técnico industrial. Ten competencias en iso. Ten competencias. E usted parecelle, sin ter conocimiento ningún, e usted, que ten moitos máis conocimientos que min neses temas, non lle parece raro e sabrá moito máis un arquitecto que un ingeniero técnico industrial? Non ten por qué en ese tema, Isabel. Non ten por qué. Pode ser nunha estrutura, pero este é un caso de impermeabilización dunha cuberta. Pode ter unha especialización que o arquitecto en concreto mellor non ten. Non todos saben os arquitectos, nin todos saben os enxeñeros industriales. E o enxeñero industrial pode perfectamente proxectar esa Home, é máis probable que sepa o arquitecto e non un ingeniero técnico industrial. Si está dentro das súas competencias, Isabel, non somos nós quen ten que dicir o... Vale, pero a vida útil de este proxecto son superior a 5 anos. Pode ser 5 anos e un mes. Aí estaban dando un presupuesto de 10 anos. Que se queden con iso, que dentro de 5 anos vaise volver a ter que apañar outra vez a coberta. Iso é o triste. E gastause 100.000 euros en facer esta reparación. Teño por seguro que non vai a pasar iso. Non teño por seguro nada. Sabendo e vindo de usted, fijo. Vale, moi ben, gracias, Isabel. Nada. Carlos? Perdón, Ana. Mire, queríalle dicir unha cousa. En canto á urgencia, eu estou de acordo que é urgente, que non vamos deixar caer a piscina, que hai que manter. Ahora, que usted non nos conta todo o que nos ten que contar, estando en minoría, volvemos ao mesmo. O que pasa que quero ver eu a urgencia e que a vexa todo o mundo, porque hoxe sabe que nosotros non tivemos nada máis que esa reunión informal, non nos explicou máis nada, salimos con unhas dudas moi que llas fixamos chegar a usted ese día da reunión informal. O lógico é que se asegurara, de ter outra reunión con nosotros e de asegurarse o voto. Entón, a miña dúda é, como a outra reunión na tuvemos por falta de tempos, que me vai dicir usted, vexo que está en minoría, e hoxe ainda está en máis minoría. Non é tan urgente porque usted non se asegura o voto. Ten non asegurado porque usted sabe que Carlos lle vai votar a favor. O dos demás non o sabe. Eu non sei nada. Sí, sabe porque Carlos xo a dixo e xo a dixo aquel día. Usted, a mí logo me parece que non lle importa se sale adiante ou non sale adiante. Pareceme que lle importa outra xugada como a da senda peatonal, que nin volveu a salir en ningún sitio, nin volveu a nada. Usted aquel día... Vostedes votaron? Non minte. Na senda peatonal astuvémonos con un informe en contra e despois veu de volta de Diputación que non estaba ben. Usted aquel día quería votar a 3 concejales que lle estaban dando a vara e que lle dicían que as cousas as había que facer ben. Os únicos que lle protestaban. Os demás dicíanlle si é amén. Estou por dicir que hoxe o que usted pretende é que este proxecto non saia adiante. Eu votando a conta que Rafa lle dixo que o seu voto era en contra, se chega a ter os seus concejales, se os chega a ter os 5, usted non saca isto adiante. Entón, penso que ten unha falta de responsabilidade. Unha, por non convocarnos cando nos ten que convocar e convencernos, é dicir, porque además eu estou convencida de que hai que arreglar a piscina. Estou convencidísima. Pero usted non explica as cousas, lo hago porque me dá la gana que yo soy el alcalde. Iso xa vamos hasta as narices. E vou hasta as narices de que diga o señor de Deportes, o concejal de Deportes, de que a culpa é de Rafa. Rafa xa non está gobernando, é porque nosotros dixemos que a culpa era dele, por eso non está gobernando. É porque a xente decideu que xa estaba. O que pasa que se nosotros vamos facer o mismo, pois outro vendrá que bueno te hará. Pareceme moi ben o seu agradecimiento hacia Rafa, pareceme moi ben. Non lle estou agradecendo nada a Rafa, que ao mellor teñolle máis que agradecer que usted, e se lle teño algo que agradecer, aínda que non pense como a él, vou yo agradecer. Moi ben, pareceme ben. Como se yo teño que agradecer a usted
tamén lle vou agradecer. Estou dicindo que me parece que é necesario ese proxecto. O que pasa que usted non sabe negociar. En minoría ten que negociar. E hoxe faltalle un concejal dos que lle quedan. Estou por dicir que usted non quere que saia adiante. É clarísimo, é o que transgiversa as cousas e as conversacións. É o que pretende dicirlle aos veciños unha cousa por outra é usted. Nosotros na senda peatonal despasante non votamos en contra, abstuvémonos. E volveu atrás a Diputación da Coruña, da que usted é diputado. E non volveu a meter en ningún sitio, nin volveu a mirar por ela. Seguimos estando sin a senda peatonal despasante, sin a depuradora outro grao máis, sin bandeiras azules, etc. E sin o dragado, tens que volver a ir mollar. Moi ben, vale. E se nos molláramos todos os veciños, ao mellor facía algo. Repítolle que ojalá este punto saia adiante, que é o meu desexo. Pois non o vexo porque lle falta un concejal dos 4 que ten. Disculpe un momentiño, xa sei moi ben quen está e quen falta. Pois non parece. Vamos a ver, voulle dicir, si se conta con ustedes. Non, Porque vostedes estaban en esa reunión que ustedes califican reunión informal, non é unha reunión oficial, non é unha comisión informativa, porque están incluídos como grupo non escrito, están incluídos aí cando non é obligatorio pola miña parte. Ben, non, pero eu chamos porque quero que estén e porque estén informados. Si non dá tempo, Ana, disculpe un momentiño, Ana. Mira, si non dá tempo a que teñan información ese día, ou hai algún error, polo que sea, que non está colgado na plataforma, eu mismo nesa reunión dixen que se lles dera toda a información necesaria. Ben, estas 3 obras son 3 obras con necesidade. Que se lle diga ao señor Girón, anterior alcalde, certas cousas, como que había unha garantía decenal, que el como alcalde e eu como alcalde non temos que saber todas as cousas que pasan no Concello, nin todas as deficiencias que hai, son os técnicos. Pero si había unha garantía decenal donde esa cuberta se puide haber reparado antes. É o mismo que os depósitos que hai no vaso da piscina, é o mismo que outras deficiencias que ten a propia obra. Pasa igual no centro de salud e pasa igual no centro social de San Adrián, que está caendo todas as chapas da fachada. Son garantías decenales. Cando chega a arquitecta municipal a este Concello, visitamos o centro de salud polas goteiras que había. Ela me dice que cree que este tipo de edificacións que teñen garantía quincenal, non garantía decenal. Mírase, despois ao final, volveme a mirar, comprobou e dime, non, efectivamente, son 10 anos. Os 10 anos xa pasaran, pero xa pasaran fora do noso período, no período anterior. Repito, non é o alcalde que ten que detectar esas cousas, son os servicios técnicos os que teñen que detectar esas anomalías. O alcalde, en todo caso, dará orden por escrito de que se ejecute esa garantía e se piden responsabilidade a empresa constructora ou o arquitecto quen procede. Depende se é unha execución de obra ou é unha mala definición do proxecto cando se construiu. Eso funciona así, desa forma. Despois quero lle dicir, aquí sí que temos arquitecta municipal e temos arquitecta técnica municipal. Tamén teñen moito traballo e había moito traballo atrasado. E pasa o que pasa en outros concellos. É o que pasou aquí antes, tamén. Aquí tamén había arquitecto antes e había arquitecta técnica. E tamén había unha asesora a maiores, estaba Víctor, e outro arquitecto máis, e ainda se contrataban outros proxectos fora. Depende das necesidades do Concello en ese momento. Si podemos facelo todo aquí, facémolo todo aquí. Se teño veciños esperando por licencias de obra e constructores e empresas locales esperando por licencias de obra, doulle prioridade ás licencias de obra e busco un despacho que este especializado en este tipo de obras, sea ingeniero industrial ou sea arquitecto. Ben, agora, aquí non hai nada que ocultar. Todo o que tedes está a disposición vosa, porque non hai máis que pedilo, e a información é pública. E se estades en esa comisión informativa, calquera dos 3, é porque pola miña vontade e porque quero que sigades aí. Ben, seguimos ca ronda de intervencións. No, eso termina. Carlos? Sí, vamos a ver. Eu vou dar a razón aquí a dúas persoas. Vou dar a razón ao señor Girón no tema dos técnicos municipais. Poden facer perfectamente estes proxectos. Calquera que lea un proxecto, o importante dun proxecto é medio minuto. O resto é palla. Palla que teñen que levar legalmente, pero o resto é estándar, prácticamente.
seguridade, non sei que tal, que é moi importante, pero que, máis ou menos, estes despachos que fan proxectos, pois iso é copia-pega, non? Copia-pega, porque hai modelos de execucións, e todo iso vai igual. Entón, para facer eses proxectos, eu penso que os técnicos municipais poden acometelos perfectamente, e aforraríamos moitos cartos. Tamén lle vou dar a razón ao señor Lozano en que antes non se estaban facendo as cousas ben, pero, señor Lozano, vostedes foron escollidos para correxir o de antes. Eu son o primeiro que dixen en centos de veces que non quería que volvera o señor Girón. Sabe que o digo, se o digo en privado tamén o digo públicamente, non? Pero que vostedes, o que non quero de vostedes é que se volvan a parecer ao que tiñamos antes. É moito menos xustificarse no que había antes, cando a tendencia é que vayan no mesmo sentido. Por lo tanto, corrixa o rumbo do barco e nada máis. Repito que estou a favor disto, porque agora, cando se está facendo ben, agás o que dixo o señor Girón, que o proxecto non había por que solicitarlo a ninguén, que se pode facer aquí. Nada máis. Ben, y gracias, Carlos. Rafa, segundo turno. Sí, aunque en realidad la contestación al señor Lozano ya se la ha dado usted, pero a mayores le aclaro, porque parece que lo desconoce, que yo fui alcalde hasta el 2015. Estos informes son del 2016. Hombre, yo sí que le he hecho una mano, señor Lozano, pero yo no podía ejecutar esa responsabilidad decenal porque yo ya no estaba de alcalde cuando llegaron estos informes. Y seguramente los 10 años iban buenos, por otra parte. Nada más. Sí, efectivamente, os 10 anos iban bastante atrás, non? Eu non sei se tiña constancia dos defectos que tiña a coberta da piscina. A min, verbalmente, dime que sí, que isto que xa vende bastante atrás. É unha obra que, como se dixo, está orientada de tal forma, bueno, e a ría e as condicións que temos nosotros aquí de ubicación son as que son. A coberta levantouse en esos días. Levantouse e estropeábase o que é toda a estrutura de madeira. Si é verdad que o técnico de deportes, Alberto, insisteu en ese tema, por favor, guarden silencio, insisteu en ese tema que había que reparar a coberta da piscina, e incluso houve que meterse en ocasión e poñer unhas lonas auxiliares para que non se metera agua dentro. Bueno, foi unha situación de días de temporal bastante malos, non? O que se pretende agora é que pretendese facer unha coberta da piscina, tal como recolle o proxecto, que non nos dé problemas. Daí se vedes todas as unidades de obra que leva ese proxecto, tanto a impermeabilización como todas as capas que leva, vese que é unha obra ben feita, non? Mas o peto que teña que levar todo ao redor para que non se meta o vento e todo ese tema, non? Pero o que se buscou é solucionar para que non se tuvera que cerrar a piscina e para que non nos estropeara máis, porque xa bastante estropeada está. Hai 2 días caeron os tubos do techo, casi. Tuvemos que meternos ali, vaciar o vaso e subir e cambiar todas as varillas que non son de aceiro inox, que son de ferro. Tiñan que ser de aceiro inoxidable. Entonces, todos esos detalles, que temos que aprender desto, Carlos? Claro que temos que cambiar a forma nosa de traballar con respecto á forma que había antes. De aí o cambio, non? Hai cousas que temos que cambiar moito e outras que nos temos que ir adaptando según podemos. Porque sí que estamos nun plan de axuste do ano 2012 que non provocamos nosotros. Provocou o goberno anterior. E temos que asumir eses temas. Pero dentro... Non me vai por aí. Non, Carlos, voulle dicir, usted intervineu. E voulle dicir, se nosotros estamos facendo as cousas, facémolas con responsabilidade. E miramos de que todo se faiga ben. Que temos que mirar nosotros de aquí adiante? Que se facemos unha obra pública que ten unha garantía decenal do contratista e do proyectista, o que temos que dar orden como alcalde e como goberno aos técnicos municipales para que revisen esa obra antes de que caduca a garantía. Eso sí que o temos que facer. Pero, por suposto que non somos arquitectos, non somos ingenieros industriales, nin debemos meternos eso. Para iso hai especialistas, non? E repito, seguimos no mismo, que podemos cargar máis de traballo aos servicios de urbanismo, tanto a arquitecta técnica como a arquitecta. A arquitecta técnica, no seu traballo, está facendo todo o que pode e ten todo a súa axenda coberta de encargas.
Ahora mismo estamos cos certificados de calificación urbanística. Cada certificado leva un montón de tempo e a Xunta exixios. E que non fai? A arquitecta técnica. Non pode facer outra persona. As direccións de obra, os seguimentos de seguridade e saúde nas obras, todo fai Marta. Todo eso fai Marta. Eu non lle podo meter máis traballo. A arquitecta municipal está informando sobre as licencias de obra. Xente esperando para que lle den a súa licencia para facer a súa casa ou a súa reparación ou a súa demolición ou o que teña que facer. Tampouco lle podo meter máis traballo, Carlos. E, sin embargo, teño que tomar decisións como alcalde e unha das decisións é esta. Hai que meter este plan complementario que, como ben din, estou en Diputación e ben o sei, hai que meter inversións necesarias. A coberta de piscina, o mercado, o polideportivo, todo o que hai que se está estropeando e que debemos de conservar. Non hai outra cousa, nada máis. Que se puido ter esa reunión que a pudemos ter antes e temos aquí estes cartos e vamos a facer e tal, pero a veces na vida do Concello hai que tirar para diante, non podes parar, porque isto é un motor que está circulando. Ben, nada máis, Isabel, eu creo que xa falamos todo, pero está en minoría. Eu só un momentillo ca garantía decenal. Sí, dígame. Eu solo que pensaba vostede facer en caso de que estuvera a garantía decenal en vigor? Executala. E como vai executar? Pois pasando aos servicios xurídicos, ao arquitecto, ao secretario municipal, e que lle exija primeiro un informe. Usted sabe a garantía decenal que é un seguro, que é un trámite, nada máis, un seguro decenal. Pero é unha garantía. Usted sabe que iba a meter ao Concello nun pleito, sí, que tal e como está a xusticia tardaríanse uns 4 ou 5 anos, e iso pode dicir a arquitecta técnica ou calquera persona, habería que reclamar ao que fixo a obra, ao do proxecto, ao director de obra e a todo iso. Iso podería nos levar, porque a garantía decenal, como volvo a dicir, é un mero trámite, e en contadísimas ocasións me parece que a garantía del seguro decenal que se pagou unha vez que caeu un hotel, non se me acordo, se fora en Sevilla, por iso lle digo que da garantía decenal a mí pareceme perfecto que o dixera así, o da garantía. Eu digolle que non vamos a entrar en este tipo de discusións, pero eu digolle que... Non é discusión, é aclaración. É aclaración, pero voulle dicir, as garantías son garantías en calquer cousa. Na decenal, non. Bueno, voulle dicir, garantías en calquer cousa. Na decenal, non. Leve o tempo que leve, nosotros podemos facer un informe pericial que diga cales son as situacións. E se executamos o Concello, se ten que meter en un pleito dese tipo, metémonos, porque non llevamos reclamar só a cuberta. Vamos a reclamar a cuberta e todas as deficiencias que teña a obra. Tanto en ese sitio, como en San Adrián, como no centro de salud, como en calquer lado. Deixeme falar. E voulle dicir que a garantía que sea, porque eu vexo edificios privados donde se lle está exigindo esa garantía. E nosotros aquí no Concello temos que facelo tamén porque debemos de defender os nosos intereses. Garantías son garantías. E desde que eu son alcalde podo lle dicir que calquera obra pública que se faiga vaise revisar, e se hai que exixir, exixirse. Moi ben, nada máis. E outra cousa, non se ancle no pasado. Bueno, xa está. O pasado está... Claro, o pasado pasou, agora teno que arreglar vostede o seu grupo de goberno. Por suposto, pero debo de aclarar as situacións porque tamén teño que defender, non? Non está aclarando nada. Bueno, terminamos o segundo turno de intervencións. Pasamos logo, Ángel, queres alguna cousa? Non, nada máis, perdona. Pasamos logo a votación. Sí, pero... Ben, aclaramos unha situación. Vais votar o punto número 1, que é a aprobación do plan, a aprobación da participación deste Concello no plan provincial, no posto adicional 1-2018, a aprobación dos proxectos, rehabilitación do antigo mercado da Plaza de Isabel II e instalación de baixa tensión no pabellón polideportivo municipal. Hai dos votaciones. Claro, ese es el punto número 1. Entrasteis en el debate, pasasteis, pero ese es el punto número 1. Separamos, vamos a ver, separamos os puntos. Vale, eu non quero que... Hai dous proxectos no que estamos de acordo totalmente, que é reparación do mercado, que eso entendemos todos que hai que facer, igual que hai que reparar o tellado do Concello no seu momento, e rapidamente, tan pronto se pode, é unha obra de urxencia, témonos que meter. O polideportivo está como está, temos que facer, aí estamos todos de acordo. E separamos os dous puntos, porque se no outro punto non estades de acordo... A ver, perdón, yo a la secretaria le entendí otra cuestión, que el primer punto es
para que el Concello se adhiera al plan, y el segundo punto van los tres proyectos en el mismo lote. El primer punto va a adherirse al plan y aprobar esos dos proyectos. Y el segundo punto es solo la incluir la piscina o no incluir. Efectivamente. Creo que é o correcto. Vale. Que salen adiante os dous proxectos e nos adherimos ao plan, vámoslo votar agora. Que non estades de acordo ca reparación da coberta da piscina, porque non se fixo adecuadamente e que queda aí, pois queda aí. Non é que nos teñamos de acordo. Bueno, Non estamos de acordo no procedimiento. Vamos entonces, bueno, o que sea. E vamos a pasar a votación do primeiro punto. Primeiro vamos a votar a aprobación. Adherirse ao plan, aprobar os proxectos de a rehabilitación do antigo mercado da Plaza de Isabel II e da instalación da baixa tensión do pabellón polideportivo municipal. Eses dos proxectos suman 64.985,37 euros, con lo cual quedaría un remanente de 69.000 e pico euros. Ben, bueno, témolo todo claro, non? Agora sí. Vale. Votos a favor? Unanimidade. Ben, e agora pasamos ao seguinte punto. Que sería, unha vez aprobado o primer punto, e como había un remanente de 69.000 e pico de euros, pois incluir en este mismo plan adicional 1-2018 o proxecto de rehabilitación da piscina, arranxo da coberta da piscina municipal por 69.000 euros con un céntimo. Ben, como xa tratamos todo, pois agora mesmo decidimos que vai a pasar con este... Primeiro hai que ratificar... Ratificamos, votamos a ratificación. Votos a favor? Vale, unanimidade. E agora vamos a votar o fondo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 3. Porque hai 3 a favor. 4 a favor. 4 a favor. 3 en contra. Sí, 4 a favor, 3 en contra e 3 abstencións. Ben, queda aprobado este punto. Moitas gracias. Vale. Espero que... Espera, non terminou o pleno. Espera un momento. Si queren... Non finalizou o pleno todavía. Desculpame. Bueno. Concelleiros, concelleiras de Ortigueira, veciños e veciñas. Hoxe, o goberno que presida propuxo este pleno 3 proxectos de investimento financiados pola Diputación gracias aos fondos adicionais POSPLUS 2018 por un importe de 133.985,38 euros. Un dos proxectos vai dirixido a rehabilitar o antigo mercado da Praza de Isabel II, casi 33.000 euros, polo obriga e polo interese que temos en conservar o noso patrimonio histórico e cultural, para que o poidan disfrutar os nosos fillos e netos. E outras actuacións propostas son tamén importantes e urxentes, reflinten o noso interese por manter en bon estado as instalacións deportivas municipais, garantindo as condicións de seguridade e confortabilidade do importante número de usuarios ao longo do ano. Unha delas é a reforma integral da instalación eléctrica do polideportivo, 32.000 euros, que a día de hoxe alimentase da Escola de Música. Así, dotarase o polideportivo dunha cometida propia que cumpla ca legislación vixente e que dispoña dunha instalación completa de forza, de iluminación con tecnoloxía LED e de alumiado de emerxencia axeitada. E outra actuación pretende arraxar definitivamente a coberta da piscina municipal, que por razón de climatoloxía do propio desgaste acusa frecuentes deterioros e abundantes filtracións de agua. Todo isto é coñecido por os veciños e veciñas que utilizan a piscina. Canto máis se tarde en efectuar esta reparación, máis desperfectos haberá e peores condicións de disfrute terán os nosos veciños. Xa vin todas as intervencións, que nin os informes técnicos que pediron e que lle enviaron serviron para que vostedes, o PP, actúen e poen esta actuación tan necesaria escudándose en que xa houve unha reparación fai moitos anos. É como se por facer un arranxo no tellado da nosa casa non poidéramos cambiala, e se así aconsellaban filtracións existentes. En fin, lamento moito que impidan facer esta mellora, pois os veciños que quede claro cal é a nosa vontade que vostedes, señor Girón, torpedean. Pero miro, xa lles digo que aquí non me fan daño a min, fanlle daño a Ortigueira. Quero dar as gracias porque saleu este punto adiante. Vamos a executar esta obra da piscina. Lamento
que o Partido Popular non sepa guardar as formas, se levante do pleno antes de levantar a sesión e nada máis. Desexarvos moitas gracias a todos, que teñamos unha boa patrona e esperamos vervos hoxe a mediodía cando nos xuntemos. Moitas gracias a todos, levantamos a sesión agora.